Ás veces oímos nos medios de comunicación que un xogador curta unha xogada, ou tamén oímos falar, ou lemos nalgún xornal, falar dos recortes económicos. As formas correctas en galego serían corta ou corta a xogada, ou falar de recortes ou recortes económicos. O verbo cortar pode conxugarse en galego como corto, cortas, corta, ou corto, cortas, corta, con vogal pechada ou con vogal aberta, é o verbo recortar da mesma maneira. E os sustantivos relacionados son corte ou corte, recorte ou recorte, con vogal pechada ou ben con vogal aberta. Das dúas maneiras se pode dicir. Non hai que confundilo con curto, que é de escasa longitude ou de pouca longitude, nin co verbo acurtar, relacionado con curto, que é facer máis curta unha cousa. Cortar e acurtar son dous verbos distintos en galego que non deben confundirse. En caso de dúbida, tamén sempre se pode consultar o dicionario da Real Academia, que tamén está en liña na páxina da Real Academia.